muiñeira simple. En este caso, temos aquí a partitura do exercicio. Ben, todas estas notas que teñen unha pequena frecha por encima son tocadas coa man dereita. Evidentemente, o resto son ca man esquerda. Vale, a miña recomendación a hora de practicar é que os nenas que aínda non teñan claro a súa man dereita, a súa man esquerda, eu o que fago é píntolle unha pequena frecha na man dereita. De acordo? Así eles sitúanse moito máis fácil. Ben, estes signos que temos aquí indicado por os meus dedos índices son signos de repetición e indican que hai que repetir. Vale, vou a proceder a tocar este exercicio para que lle sirva de axuda para practicar na casa. Agora, un pouquiño máis rápido. Un pouco máis rápido. Agora só falta practicar.